Para aproximarnos á historia da antiga Roma, creo moi pertinente comezar facéndonos unhas preguntas básicas, unhas preguntas esenciais, non? En principio tres, non? A primeira sería: por que debemos estudar a historia de Roma, é dicir, cales son as razóns esenciais que nos moven a aproximarnos a esta disciplina. En segundo lugar, por que nos fascinan os romanos, por que resulta unha disciplina tan atractiva. E a terceira, esencial tamén, cando nos acheguemos a calquera outra etapa da historia, é onde e cando se vai desenvolver esta civilización, é dicir, cal é o contexto no que esta se vai mover. Comecemos intentando responder á primeira pregunta: por que debemos estudiar esta materia, non? Por que debemos estudiar a historia da antiga Roma? Eu creo que a inmensa maioría da xente podría responder facilmente con dúas afirmacións. En primeiro lugar, porque é un dos imperios antigos máis importantes, é dicir, un dos estados máis trascendentes da nosa antigüidade. En segundo lugar tamén, indo xa ao mundo contemporáneo, porque é un dos máis trascendentes, de máis influencia na conformación dos estados do mundo moderno occidental, non? Comecemos polo principio, non? Porque dicimos que Roma conforma un dos imperios da antigüidade máis importantes, se non o máis importante. Porque Roma non só vai conquistar, vai acumular unha extensión de territorio inmenso, senón que vai ser capaz de abarcar unha serie de territorios realmente extraordinarios. É dicir, Roma non só vence, senón que vai convencer e conformar unha realidade histórica, un novo mundo completamente distinto, no que, ademais de unha extensión extraordinaria de territorio, integra a comunidades que teñen xa, cada unha delas, por sí mesmas, un bagaxe histórico extraordinario, non? Pensemos que Roma, cando conforma esa nova realidade, pois integra o mundo exipcio, integra o territorio de Cartago, a cultura fenicia, Siria e Palestina, ou Grecia e Macedonia. E como digo, non só falamos dun dominio militar, dunha superioridade no campo de batalla, senón que Roma é capaz de conseguir que todos eses territorios que vai anexionando acaben compartindo, pois, ideas relixiosas, formas artísticas, costumes, institucións ou unha lingua, conformando unha realidade completamente nova que conforma ese grande imperio da antigüidade, o maior, como digo, que polo entón se coñecía. E ademais, esa segunda vertente tamén moi interesante que xustifica a importancia de Roma é que tamén esa influencia se traslada ao mundo moderno. Por qué? Porque cando Roma comeza a desfacerse, comeza a súa decadencia, os anacos que conforman ese imperio romano en desmembramento, en ruptura, van dar pé á conformación das nacións modernas, non? E, pois, desas provincias romanas, desas antigas rexións que conformaban o Imperio Romano, que se van independizando, se van desmembrando, delas agromarán os estados modernos, non? Pensemos na propia Italia, na Galia, que dará como lugar Francia, a propia Hispania ou Inglaterra, etcétera. Toda unha serie de nacións modernas que teñen como xerme, como gromo, a propia historia de Roma, non? O propio Imperio Romano unha vez que este comeza a fracturarse. Polo tanto, unha importancia, unha trascendencia que ten no mundo antigo, pero que é capaz de manter tamén na historia moderna ou na historia contemporánea, non? A segunda pregunta que eu quero propoñer é por que nos fascinan os romanos, porque, de certo, todos creo que recoñeceremos que a cultura romana é tremendamente popular, non? Se facemos unha enquisa, lle propoñemos a calquera coñecido, veciño, unha persoa de cultura media en España ou na Europa occidental, algunha cuestión que ten que ver co mundo romano, a inmensa maioría eu creo que sería quen de dar algunha referencia, de identificar, de mostrar coñecemento sobre esta civilización, sobre esta cultura. Por exemplo, se lle poñemos unha imaxe dunha loita de gladiadores, moi facilmente poderá identificar este xogo, pois como unha práctica romana, non? Ou, por exemplo, se poñemos unha imaxe da Roma actual, con esas fastuosas. obras de arte, grandes monumentos, bueno, pois eu creo que moita xente sería quen de identificar o Coliseo, non? Igual non dan detalles do que significa esta obra de arte, pero sí que saberían que está en Roma e que é moi importante, que é un grande edificio. Incluso podemos avanzar, ser un poquiño máis exixentes e falar de identificar a persoeiros. Por exemplo, esta imaxe do emperador Nerón tamén é tremendamente popular e para moita xente sería un personaxe facilmente identificable, non? É dicir, estamos ante imaxes da antigüidade que a xente pode recoñecer, con máis ou menos precisión. Pero incluso, bueno, pois, vayamos, como fixemos antes, ao mundo contemporáneo. Estas mesmas referencias da antigüidade romana podémolas ver no mundo presente, non? No que é ni máis nin menos que unha cidade galega de hoxe en día. Aquí temos unha imaxe do Lugo actual, Lugo que era a vella Lucus Augusti, unha cidade romana, na que, bueno, pois deciden ilustrar, deciden decorar cun grafiti unha das súas fachadas próxima á muralla de Lugo e, bueno, pois optan non por un artista, por un deportista, senón, bueno, pois por un persoeiro romano como este Xulio César. É dicir, unha referencia romana serve no século XXI, porque esta imaxe ten pouco máis de un ano, para pois decorar pois unha parede dun edificio dunha cidade contemporánea. Por que? Porque segue sendo o mundo romano moi popular, moi atractivo e moi querido, non? Esa popularidade, polo tanto, está moi presente. Un dos elementos que facilita esa extraordinaria popularización da cultura romana ten que ver moito cos medios de comunicación de masas, non? Hoxe en día contamos con moitísimas producións de todo tipo, en diversos formatos, que nos achegan, nos aproximan, ás veces con moita calidade, o mundo romano. Por exemplo, documentales históricos, non? Documentais históricos que ás veces, bueno, pois están protagonizados por grandes profesoras, como no caso de Mary Beard, que fan, bueno, pois grandes audiovisuais, non? Con enorme éxito. Aínda máis trascendente, máis importante ou, se queremos, máis popular, é o ámbito da cinematografía, non? Desde os anos 30, 40, 50, son moitos os títulos, as grandes producións de Hollywood que utilizan, bueno, pois toda unha serie de excusas, de referencias, de persoeiros romanos para construir as súas películas, as súas narracións. Bueno, pois un dos máis populares, por exemplo, é Espartaco, non? Temos aquí a Kirk Douglas, moita xente aínda hoxe en día, sabemos que é un actor con unha longuísima traxectoria, pero eu creo que moita xente o segue identificando con este persoeiro tan singular como foi o líder dos escravos Espartaco, non? Avanzamos no tempo, moitas outras películas, neste caso propoño unha moi diferente, que é a vida de Brian, moi diferente nos anos 70, porque supón unha visión pois moito máis cómica do que a cultura romana, onde, bueno, pois, a hilaridade dos Monty Python vai conseguir un éxito de taquilla que posiblemente nin eles mesmos na súa época puideron chegar a vislumbrar, non? Pero, de novo, bueno, pois, a excusa que supón a cultura romana. Esa persistencia no mundo cinematográfico chega pois, tamén ata os nosos días, non? Nos últimos anos, grandes éxitos de taquilla, grandes superproduccións, unha das máis recoñecidas é a de Gladiator, non? Tamén outra visión distinta, con matices, pero moi rica, non? Porque nos permite coñecer a conquista romana, como se facía na Xermania, nos achega ao mundo dos soldados, dun lexionario, hai intervención tamén de grandes persoeiros políticos, é dicir, moitos matices, ademais, bueno, pois nunha produción na que non se escatiman recursos e que, bueno, pois tivo, desde logo, unha acollida tremenda por parte dos espectadores, é dicir, moitas posibilidades na cinematografía e incluso tamén, por exemplo, nas series de televisión, non? Unha das producións máis exitosas é a que ten por título ni máis ni menos que Roma, bueno, pois non podemos máis que, bueno, pois esperar un retrato moi peculiar, neste caso da etapa final da República Romana, da época do mundo de César, de Cicerón, bueno, cun ambiente político moi ben retratado, non? Sobre todo na primeira temporada, e que, bueno, pois como no caso anterior, bueno, pois supón un éxito televisivo, un éxito da audiencia, e cando á audiencia lle gusta é porque realmente, bueno, pois esa historia. que se traslada pois é moi próxima e chega moi ben á xente, non? Ademais destas grandes producións cinematográficas, televisivas, bueno, pois contamos con recursos máis simples, máis tamén económicos, pero que, bueno, pois acadan unha repercusión, bueno, extraordinaria, non? Por exemplo, títulos de banda deseñada, un dos máis populares é o que protagoniza Astérix, non? Que ademais nos permite, bueno, pois un achegamento un tanto distinto, porque esta versión da outra parte da romanización, é dicir, dos nativos, neste caso dos galos, e, bueno, pois é un personaxe que ten durante décadas enganchados o mundo da banda deseñada a milleiros e milleiros ou millóns de lectores de todas as idades, pero tamén desde os anos máis cativos en todo o mundo, non? Entón tamén, bueno, pois, evidentemente, exemplifica moi ben ese éxito que ten a cultura romana, non? Polo tanto, a popularidade é un feito, é clarísima, é unha evidencia, non? Esta popularidade, evidentemente, é moi positiva, porque esta atracción facilita que a xente se aproxime á historia de Roma. Ten algún inconveniente? Sí, é certo, porque ás veces esta popularización vai acabar caendo en algunha terxiversación, sobre todo no exceso, non? Tendemos a exaxerar algunha das imaxes, non? Sobre todo o exceso é o que marca en ocasións moitos destos produtos, moitas destas representacións no ámbito romano. En concreto, bueno, pois o exceso na violencia, non parece que, bueno, Roma era un mundo marcado, tinguido polo sangue, tanto no campo de batalla como, por exemplo, no ámbito político, dentro do foro, incluso nos palacios imperiais, non parece que todo é sangue, todo é guerra, todo é violencia. Ou incluso, bueno, pois noutro escenario, como pode ser a vida sexual, onde, bueno, pois se representan con moita frecuencia orxías interminables ou incluso banquetes pantagruélicos onde os comensais se entregan á gula desmedida. É dicir, este exceso, realmente, cando coñecemos a historia de Roma, vemos que é moito máis limitado, non? A sociedade romana, en contra destas imaxes populares, é moito máis moderada, moito máis conservadora do que, bueno, poderíamos pensar en primeira instancia. Estas imaxes de máxima violencia, de orxías, de grandes banquetes, bueno, en calquera caso serían limitados a unha pequena élite. De todas maneiras, bueno, pois é un pequeno, digamos, bagaxe que temos que pagar por esta popularidade que en calquera caso sempre é moi benvida, non? Porque o certo é que a cultura romana está tan presente nas nosas vidas que moitas veces nin sequera somos conscientes dilo, non? Porque, bueno, pois cando un se fixa, por exemplo, en como se articula algo tan esencial como o calendario que utilizamos nos nosos días, como denominamos os días da semana, como denominamos os nosos meses, bueno, pois se nos paramos un pouquiño a pensar, descubrimos que estamos a falar de divindades romanas, non? Cando falamos de luns, de martes, de mércores, de o mes de marzo, de o mes de agosto, por exemplo, bueno, pois son todo referencias do mundo romano. Non somos conscientes, pero é que están tan integradas na nosa vida que as temos realmente asimiladas, ou algo tan esencial cando miramos o ceo, bueno, pois os planetas non teñen nin máis nin menos que nomes de divindades romanas, non? Mercurio, Marte, Xúpiter, Urano, etcétera. Todos son referencias nin máis nin menos que a deuses, a deusas da cultura romana, non? Ou incluso máis aló, non? Cando falamos, por exemplo, do cristianismo, o cristianismo se converte no Imperio Romano en relixión de masas e a partir de aí é como nos chega despois a boa parte da Europa occidental, ou algo tan esencial como a lingua na que nos comunicamos, bueno, pois é esencialmente outra das herdanzas, grandes herdanzas da cultura romana. Por qué? Porque o latín dá lugar, dá paso ás linguas románicas, linguas románicas pois son o castelán, o catalán, o galego, o italiano, o portugués, o francés, o romanés, etcétera. É dicir, o bagaxe é extraordinario, o que pasa que ás veces está tan presente nas nosas vidas que simplemente non somos conscientes realmente desa impronta, desa trascendencia tan enorme, non? Polo tanto, un coñecemento moi popular, un coñecemento moi presente no noso día a día. E chegamos así á terceira gran pregunta que eu un pouco propoñía para comezar a querer un pouco máis, a coñecer un pouco máis a historia de Roma, que é, bueno, pois, onde e cando se desenvolve esta civilización. É dicir, cal é o contexto? Onde nos imos mover? E realmente aquí temos pois unha enorme vantaxe, porque a viaxe que nos propón coñecer ben a historia de Roma é enorme, non? Primeiro desde o punto de vista xeográfico, espacial, non? Onde nos imos mover? Bueno, pois Roma supón un percorrido enorme no espacio, non? Imos realmente facer un percorrido de milleiros de quilómetros. E tendo en conta que ademais o principio, os inicios son realmente bastante modestos, bastante cativos. Por qué? Porque Roma nun principio, bueno, non vai ser máis que unha pequena aldea que situamos no Palatino, que é un outeiro, un pequeno monte dos outros sete que conformaban o ámbito limítrofe co río Tíber. É dicir, temos unha pequena aldea no Palatino e a partir de aí, bueno, pois o crecemento desmedido desta pequena localidade, bueno, pois vai acabar conformando a maior cidade da antigüidade. Evidentemente van pasar moitos séculos, pero Roma, arredor do século II aproximadamente, bueno, se conforma nunha cidade que, bueno, pois acada o millón de habitantes. Nesta maqueta podemos comprobar máis ou menos como sería esa urbs, xa falamos de unha gran cidade, na época sería realmente unha megalópolis, como se a denominaríamos, que, insisto, ben tería moitos máis de un millón de habitantes, non? En aquel caso, pois, unha cidade extraordinariamente populosa no contexto temporal no que nos estamos a mover, non? E podemos preguntarnos como é posible, non, ese crecemento desmedido desde esa pequena aldea a esta gran cidade. Bueno, pois, unha das claves tamén que pode explicar ese éxito romano ten que ver coa súa propia localización, coa súa propia situación no mapa, non? Cando nós vemos onde se sitúa Roma, bueno, pois vemos que nun principio, bueno, pois Roma estaba xustamente no centro da propia península itálica, non? Roma ocupa a rexión do Lacio, o Lacio está dentro da península itálica, e esa localización vai permitir que Roma, bueno, dentro da península itálica, norte-sur, este-oeste, conquiste os territorios inmediatos, non? E ademais é un ambiente, un contexto moi propicio desde o punto de vista do clima mediterráneo, da fertilidade dos solos, etc. Non? Pero esa centralidade que vemos no mapa da península itálica a podemos incluso, bueno, pois extrapolar e nos podemos beneficiar dela cando falamos de a expansión que vai ter máis aló da península itálica. Por qué? Porque vemos aquí neste mapa como a península itálica está tamén xusto dentro, no centro do que vai ser o mar Mediterráneo, non? O marco de expansión que vai definir o crecemento, o éxito de Roma, se define fundamentalmente neste ambiente, que é o ambiente mediterráneo, tal é así que os romanos van denominar o mar Mediterráneo o mare nostrum, é dicir, era o seu mar, non? Porque o dominaban por completo, pero precisamente esa centralidade, a península itálica está no medio, lles vai permitir, primeiro cara a occidente, cara á península ibérica, logo cara a oriente, cara ao mundo de Grecia, do próximo Oriente, bueno, pois ir expandiéndose, non? Como dicía, vai ser un percorrido de milleiros de quilómetros, unha enorme viaxe en canto aos quilómetros que, bueno, pois, podemos ir percorrendo. O límite occidental deste grande imperio romano no momento de máxima expansión, arredor de principio do século II, se sitúa precisamente no que é o Finisterre Atlántico, na Galicia romana, é dicir, na península Ibérica, onde estamos <laughs> nós hoxe en día, pero, bueno, pois a partir de aquí o percorrido é enorme, porque, bueno, pois estamos falando de, bueno, pois chegar ata, pois, o extremo oriental do Mediterráneo, o Próximo Oriente, como dicía antes, a cultura grega, Macedonia, o ámbito mesopotámico. Polo tanto, de occidente a oriente a viaxe é enorme, pero tamén este desplazamento podémolo desenvolver no mapa de norte a sur e veremos que estamos a falar tamén dun percorrido moi interesante, moi grande, que, bueno, pois abarca desde o que é Inglaterra, a Inglaterra actual, as Illas Británicas, ni máis nin menos, vai acabar adentrándose no continente africano ata englobar, bueno, pois todo o que é a cultura exipcia. Polo tanto, unha viaxe que no espazo supón, bueno, pois un percorrido norte-sur, leste-oeste de milleiros de quilómetros, que é o que suma a cultura romana. É tal a duración que ten. A historia de Roma, que os historiadores acabamos subdividíndoa en varias etapas para que resulte moito máis doado de entender, non? Son etapas, períodos que realmente facemos nós, porque os romanos non identificaban ni moito menos o seu tempo con estas divisións, pero que desde o punto de vista da investigación e sobre todo da docencia, bueno, pois resulta moi útil e moi práctico. Dividimos a historia de Roma en tres grandes períodos, para poder un pouco abranguer estes 1200 anos en función dun elemento que é o fío conductor, que é o sistema político. Entón falamos de unha monarquía, é dicir, cando os romanos son gobernados por un rei, que serían os primeiros 250 anos aproximadamente da historia de Roma. Logo falamos de unha república, cando pasamos de un rei a pois unha pequena oligarquía, unha pequena aristocracia ou nobilitas que é a que goberna, esa respública, que é un período longuísimo que abarca prácticamente 5 séculos, e de novo volvemos ao goberno dun só individuo, pero xa non un rei, senón un emperador, que sería o imperio, digamos, a etapa máis trascendente pola dimensión que acada nese momento o Estado romano, que serían tamén máis ou menos outros 5 séculos, e que, bueno, pois tamén pola súa riqueza e pola súa complexidade dividimos en dous subperíodos, alto e baixo imperio, non? Se facemos unha liña temporal, se percorremos, como dicía, facemos unha viaxe por estes 1200 anos, bueno, pois evidentemente nos imos a topar con moitísimos persoeiros, non? Na primeira etapa, que é a monarquía, é moito máis complicado coñecela ben porque está moi afastada do noso tempo actual e as fontes son moito máis escasas, temos moi pouquiños protagonistas, non? De feito, nos primeiros 250 anos da monarquía só coñecemos bueno, pois sete reis, que parecen moi poucos, pero a medida que avanzamos no tempo, bueno, pois imos vendo como se vai enchendo de persoeiros, non? A partir da República temos moita máis información, coñecemos moito mellor os integrantes, é dicir, se vai enriquecendo moito máis o escenario, digamos, que se vai enchendo de moitos máis protagonistas, non? E así pasamos xa ao mundo da época imperial, que, como dicía, bueno, pois é un tempo no que as dinastías dos diferentes emperadores van ir cubrindo as distintas etapas e, bueno, pois cada vez máis teríamos máis persoeiros, chegando xa, bueno, a partir do século terceiro, que marca a división que dicíamos totalmente artificial entre Alto e Baixo Imperio, a distinción entre, bueno, pois a época máis espléndida, máis de maior riqueza e desenvolvemento a todos os niveis, que é o Alto Imperio, e, bueno, pois o tempo de decadencia que vai acabar conformando coa desaparición do Estado romano do Baixo Imperio, non? Son tantos os cambios que hai nesta etapa, bueno, que xa non nos poderían caber, non? Pois nunha pantalla os persoeiros que ocupan o posto de emperador, porque son tempos moi convulsos de enorme inestabilidade política, onde os emperadores, bueno, pois ás veces non duran máis que días ou meses no poder, e que, bueno, pois, moitas veces sucumben froito da violencia, é dicir, non hai procesos estables, senón que, insisto, a inestabilidade e a ruptura marcan estes tempos, non? O punto final desta viaxe tan longa no tempo a situamos no ano 476, ningún romano posiblemente entendería que ese é o ano final, moito antes eles consideran que xa Roma comeza a súa decadencia, pero nós digamos que rematamos aquí, nese ano, este percorrido, que espero sexa suficientemente atractivo para que todo o mundo se anime a coñecer dunha maneira moito máis próxima a cultura e a historia de Roma.